Lousame fixo un chamamento, centos de veciños uníronse para reivindicar que Cernadas de Castro sexa o protagonista do Día das Letras Galegas 2027, coincidindo co seu 250 aniversario do seu pasamento. E o con Cernadas foi o lema que acompañou a tradicional ofrenda floral diante do busto do cura de Fruime. Representantes de todo o tecido social, cultural, deportivo, empresarial e político do municipio participaron nun acto de unión e reivindicación. O alcalde Esteban Ares resaltou o significado histórico do acto, asegurando que Cernadas fixo un chamamento e Lousame respondeu. Se alguén lle dá sentido a este día, se alguén defendeu o galego, defendeu a Galicia antes incluso de que Galicia se pensase, foi el. Se alguén merece recoñecemento, se alguén por xustiza histórica está esquecido e non debería ser así, é o cura de Fruime. E por eso hoxe estamos aquí. Por eso desde o Concello levamos meses traballando arreo por esta candidatura. O rexedor foi quen de dirixirse á Real Academia Galega para deixar en claro que Diego Antonio Cernadas de Castro foi un dos grandes precursores do galeguismo. Dende aquí, novamente, con humildade, pero tamén con convicción, lle volvo a trasladar aos académicos da Real Academia Galega que miren isto. Porque cando un pobo se une ao redor da súa cultura, non hai silencio capaz a apagalo. Diego Antonio fixo un chamamento e Lousame respondeu. Con este acto mostrouse a unidade do municipio e a gran participación con iniciativas como a Andaina das Letras, un percorrido de 5 kilómetros que deu a coñecer a vida e obra de Cernadas. Grazas por esta unión, grazas pola resposta ao chamamento que se fixo. Mirade ao voso redor. Persoas maiores, persoas novas, as 7 parroquias de Lousame aquí unidas en Fruime. As 7 parroquias de Lousame respondendo ao precursor do galeguismo. Grazas por este momento, porque esta foto non a vamos a poder borrar. Grazas por facer historia. A xornada rematou con música tradicional de grupos locais e un xantar popular que reuniu a máis de 120 persoas, consolidando unha celebración que combina cultura, identidade e memoria histórica.